Fin de semana de golf no Barbanza coa disputa de dúas competicións, a cuarta xornada da Liga de Empresas e a tercera xornada da Liga Junior Cup. Tras varias fines de semana na que a meteoroloxía obrigou a suspender as xornadas de golf disputadas no campo do Barbanza, o pasado sábado e domingo os deportistas puderon disputar as súas correspondentes probas tanto na casa como fora. Por unha banda, a Liga de Empresas celebraba a súa cuarta xornada no campo de Compostela Golf, na que participaron máis de cento de xogadores dos 18 equipos participantes. O nivel foi como de costume alto e todos poideron desfrutar dunha agradable velada deportiva. En canto ás victorias, os equipos picheleiros fixéronse con pleno de victorias nas diferentes categorías. A primeira categoría absoluta foi para Ollo Cero Golf, mentres que a segunda categoría foi para Traslados Compostela, quen tamén se levaba o título na segunda categoría de Handicap. Na primeira categoría de Handicap venceu o Compostela Golf Birras. A próxima semana os deportistas terán unha nova xornada no Barbanza Golf. Os que sí que xogaron no campo Barbanzaron foron os rapaces e rapazas que participaron na terceira xornada da Galicia Junior Cup. A destacar foi a gran participación obtida na competición. 115 nenos e nenas procedentes dos distintos clubes galegos. En canto a victoria na clasificación foi para o equipo da comarca Concello de Boiro Rianxeira Gealsa, quen se sitúa na primeira posición con dous puntos máis que os segundos clasificados. Ademais, varios deportistas do clube fixéronse con victorias individuais nas categorías de alevín masculino, infantil masculino e infantil feminina, e dous títulos de subcampioas en alevín feminina e infantil feminina.